Moi boas, María. Vamos Hola, ver Mariana. que temos un... Bueno, vexo, vamos ver, vexo que temos un conto. Temos un conto e estás estresada, gustache relaxarte, que... Eu creo que, mira, que eu nos fai creo que falta todos, a todos, en algún todos. Creo momento. que a situación que vivimos a todos Pois mira, perfecto, logo. alterounos. Leo e as estrelas. Leo é un rapaz que, bueno, con un problema familiar, hai veces que está moi triste. Entón, aparece sei unha estrela. E esa estrela lle di que o que lle vai é a ensinar a relaxarse. Así que, a través da respiración. Pero realmente está narrado como un conto. Está narrado como un conto que pode valer para todas as idades. Sabes que ti sempre dis, vale para todas as idades. No, neste caso sí vale para todas as idades, porque o que realmente no fondo que é un método de relaxación, de aprender a relaxarse respirando. Desde pequeniños. Efectivamente. E ademais, e eso entón, que non sabemos respirar, eso é primeiro verdade. Nos fai, a través desa estrela que aparece, pois nos ensina a Leo como pode facer para relaxarse. Pero ao final de todo, por eso digo que vale para todas as idades, porque trae as explicacións, pois eso, consellos para escoitar, porque trae audiolibro tamén, xa sabes, descargar o código QR e podes escoitalo. Entón, trae como descargalo e trae o sistema básico de relaxación para eso, para todos, para que cando teñamos un momento así tal, pois, podamos mira, sentarnos e aprender a practicar esa é moi respiración. Didáctico e moi importante, porque de pequenos sabemos respirar, pero a medida que vamos crecendo, vamos respirando mal. Eu creo que o principal é xa desde pequeno saber facelo e seguir continuar no tempo. Porque ti se vas a facer pilates ou yoga ou calquera, ou dicen, sí, vamos relaxarnos, non sabemos os maiores, porque pues respiramos mal, estamos acostumados a deprisa, ta, ta, ta. Entón, creo que ben para recordar, lembrar a todos os maiores como temos que facelo, pero, sobre todo, para non... Para que empecen os cativos... Os cativos a facelo ben practicar desde pequeniños. Pois xa saben, Leo e as estrelas para relaxarse, para saber respirar, María, a todas a as todas idades. As idades. E ademais, moi didácticos, tamén podemos escoitar, porque trae un audiolibro. Moi completo, María, moi completo, en formato de conto, porque así, para os que non le moito ou aínda non saben ler, tamén é máis fácil. Pois, ale, para relaxarnos con Leo e as estrelas.